El será o encargado de poñer en marcha as festas da Peregrina. O cociñeiro Pepe Solla converteuse hoxe no pregoeiro dunhas festas que quedarán na memoria de todos. Unha celebración diferente tras a crise da Covid, pero igual de importante para todos os pontevedreses. É unha das cousas máis bonitas que te pode pasar, non? Te pode pasar, sabes, que ao final que os teus veciños, que a xente que te rodea, que tal, que te chamen, que conte contigo, que te pidan cousas. Para mí é, o sea, un honor, encantado, e me sinto honrado eu haber sido escollido como pregoeiro, non? Ademais de polo seu prestixio profesional, Pepe Solla foi elixido como pregoeiro deste ano polo seu labor durante o confinamento. O cociñeiro do Grupo 9 demostrou ter unha inmensa solidariedade axudando aos que máis o necesitaban no comedor de San Francisco. Pola súa propia personalidade, pola súa forma de ser, pois tivo un papel activo moi importante durante os peores momentos que vivimos co confinamento, traballando, porque é traballar, aínda que sexa de forma solidaria, é traballar ele e o seu equipo colaborando co comedor de San Francisco e demostrando, sendo unha das persoas que simplificou o comportamento solidario e responsable de toda a sociedade en eses momentos que vivimos tan duros e que agardamos que non teñamos que volver a vivir. O feito de que eu durante a pandemia, durante eses tempos que foron realmente complicados e tal, ¿no? Axudáramos a un comedor social, que pois me gustaría pensar que é dar pé para que máis xente e máis cousas nos fagamos un pouco conscientes de situacións que nese momento se agravaron, pero que non quere dicir que non hayan pasado, que non deixen de existir e que non deixe de haber. Entón, me parece que é moi importante tamén, bueno, ao final, esta situación nos dá visibilidade, ou nos deu visibilidade a moitos problemas que temos aí que a veces vivíamos casi de espaldas a eles, non? E como este ano, tras a crise da Covid, nada é igual a outros veráns, o Concello de Pontevedra decidiu mudar o escenario tradicional da lectura do pregón. Pepe Solla estreará o palco de música da Alameda este sábado ás 12. O fará, iso sí, sen guitarra. Me gusta, especialmente que se haya cambiado a ubicación por unha necesidade, pero recoñezo que o palco da música me parece moi bonito, entre outras cosas porque para mí é un hobby, como, creo que xa é máis que coñecido e tal, é un hobby o tema pois da música, entonces estar no palco da música me fai especial ilusión. Non é que vaya levar a guitarra, pero que parece que é bonito, ¿no? O sea, o palco da música porque non hai festa sin música, ¿no? Entonces parece que é unha ubicación moito máis bonita. Pepe Solla xogou un papel moi importante durante a crise da Covid e agora volverá a ser fundamental nas festas máis populares da cidade. E aínda que o cociñeiro asegurou hoxe non ter nada escrito polo de agora, o que está claro é que fará o pregón co mesmo cariño e entusiasmo que pon en cada un dos seus pratos.